Nosa presentadora Laura, un fortísimo aplauso, señores e señoras. Grazas. Bueno, benvidos a un novo programa de Casos da Violencia de Xénero. Estou aquí para falar sobre as agresións en grupo. Vamos a ler un papeliño que me deron que é unha cosa moi grave. 6 detidos pola presunta violación en grupo dunha xoven de 18 anos en Sabadell. A policía detuvo este domingo 6 homes de entre 20 e 25 anos en Sabadell, Barcelona. Os mozos investigan os feitos tras a denuncia da muller, a agresión sexual na nave abandonada no municipio. Bueno, ata aquí o vídeo de hoxe, espero que vos gustara. Ata mañá.